3, 2, 1, va! Chapela baliza 1, Vilaxoán baliza 2. Cinco, 4, 3, 2, 1, va! Chapela baliza 1, Vilaxoán baliza 2. Clasificación dos xuvenís masculinos. En terceiro lugar, Club de Remo San Bertolomeu de Meira. Otórgalle a bandeira ao Club de Remo Chapela con 18 puntos. Bastante disputada a regata, pero por clasificación e por puntuación e por postos na regata temos que darlle a bandeira ao Club de Remo Chapela. Un aplauso para eles. A ver, esa afición, que se note aí.